Ola, que tal? Sexan todos vostedes benvidos a unha nova edición de Unha Hora Con. Hoxe a nosa convidada é Ana Pontón. Ana Pontón é a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Ocupa este cargo desde 2016. Foi dúas veces candidata á presidencia da Xunta e na actualidade é a lideresa da oposición no Parlamento Galego, porque o Bloque Nacionalista Galego é a segunda forza máis representada na Cámara de O Orrego. Benvida, señora Pontón. Moitísimas grazas. Acompáñanos, como en outras ocasións, nesta edición de Unha Hora Con, o noso compañeiro redactor de la región, Pablo Galán. Hola, benvida. Moitísimas grazas. Imos comezar pola actualidade. Estes días ten previsto, Ana Pontón, aproveitar esta nova fase da desescalada que lle permitiría ir a cear fora da casa? Pois non sei se vou a poder por problemas de conciliación, porque cando tes unha nena pequena o de cenar fora é máis difícil, pero bueno, sí que aproveitarei para poder ver algunhas amizades que creo que levamos desde meses sin poder vernos e creo que todos e todas botamos moito de menos esos espazos de convivencia cos nosos que son tan importantes. De todas formas, vostede ten, pareceme a min, probablemente máis afición a isto dos viños que a isto de sentar nunha mesa dun restaurante. Bueno, eu gústame tanto poder tomarme uns viños como poder sentar nunha mesa. O digo porque se vai vostede de viños ten que recollerse antes. Sí, eu creo que hoxe estamos todos e todas vendo que hai normas que quizáis a Xunta ten que matizar, porque non se entende que haxa unha discriminación deste tipo a un sector como da hostelería, que ademais estuvo sufrindo tanto esta crise. Sufre, entre outras cousas, porque creo que algunhas cuestións non se fixeron ben. Eu fui unha primeira que decía que o lóxico sería que houbera unha compensación por perdas, porque é evidente que este é un sector que está sufrindo como ningún outro a pandemia e que cando hai un peche obrigado polas circunstancias sanitarias, o lóxico era que houbera unha compensación e un rescate real. Eu, desde logo, creo que ainda están a tempo Xunta e Goberno Central de tomar medidas para evitar que esta crise se leve por diante a moitas persoas, a moitos empregos e a moito do futuro do noso país. Agora o seguinte paso é que deixe de estar en vigor o estado de alarma e a partir de aquí que vai a pasar, porque escoitamos ao presidente da Xunta e escoitamos tamén a outros responsables autonómicos decir que non hai ferramentas para tomar medidas de restricción como as que se poden tomar estando en estado de alarma. Bueno, a mí sorpréndeme que o presidente da Xunta que criticou o estado de alarma agora sexa o seu principal valedor, non? Desde logo creo e desde o BNG creíamos que este era un instrumento necesario, entre outras cousas, porque para poder restringir liberdades e dereitos fundamentais isto debe facerse nun marco de excepcionalidade e eu sí que creo que o que se lle pode reclamar ao Goberno Central, e aí deberían de traballar nunha norma que permita que as medidas de desescalada se faigan con seguridade xurídica. Eu creo que non podemos descartar, e o gallá non é xa que facelo un novo estado de alarma. Aquí o básico é que se poda vacinar ao ritmo maior posible, porque eu tamén creo que se a poboación de máis vulnerabilidade xa ten a vacina, seguramente o impacto sanitario vai ser moito menor e, polo tanto, non vamos necesitar medidas tan fortes como ata que houbo até o de agora. Nese sentido, deberíamos, eu por lo menos así o vexo, reclamar que a Xunta acelere todo o proceso de vacinación, porque creo que hai ámbitos nos que se debería de mellorar e estamos vendo como temos unha porcentaxe de poboación aínda moi pequena inmunizada e sorprende que un goberno que decía que podía vacinar 100.000 persoas ao día, pois en ámbitos como, por exemplo, a vacinación das persoas maiores de 80 anos estemos a cola do Estado. Eu creo que aí é onde se debe de poñer o máximo dos recursos dispoñibles e acelerar todo o que poidamos aos menores de 70, que son ao grupo que agora mesmo debe de ser prioritario. Hai demasiado xogo político, quizáis, máis con estas eleccións que chegan agora en Madrid, 5 días antes de que caia o estado de alarma, eso tamén pode influir nunha cuestión que debería ser estrictamente sanitaria? Pois a min dame a sensación de que o Goberno Central está demasiado influenciado por o que pasa nestas eleccións de Madrid e quizáis algunhas decisións están condicionadas por ese ámbito. O que me preocupa é que ao final hai unha madrilinización da política estatal que o que fai é agudizar o que nos vimos defendendo durante moito tempo, que
algúns pensan que España é Madrid, que Madrid é España. Eu creo que... Bueno, hai que non pensa e hai que non di. No, e hai que non practica, non? E me parece que nos, como galegos e galegas, o que debemos de reclamar que Galiza ten que ser protagonista e que nós temos problemas moi importantes e que desde logo os que pensan que o Estado español empece e acaba en Madrid pois se equivocan, non? E que nos o que debemos de reclamar é protagonismo para Galiza, porque estamos vendo que hai demasiadas cousas en xogo no futuro do país. Nos desde o BNG estamos abrindo un debate que me parece central e como se van a utilizar os fondos de reconstrucción. Aí estamos vendo que hai un primeiro debate que non pode supoñer novos recortes sociais, pero tamén como se van a distribuir, porque eu moito me temo que ao final acabaremos vendo que esos fondos acaban en máis de 4 ou 5 grandes empresas e que a maioría delas teñen a súa sede en Madrid ou Barcelona. E iso sí que me preocupa porque está en xogo o futuro do país. A veces falase destes fondos en termos moi xenéricos, non? Que parece que son o maná, pero que non hai cousas concretas por agora, non? Preocúpalles? Bueno, eu digo, os fondos non creo que vayan a ser a panacea, pero sí é certo que son os únicos recursos extraordinarios que imos a ter para poder loitar contra a pandemia. Probablemente moitos anos. Sí, e é certo que son inversións importantes. E a mí o que me preocupa é que non temos unha estrategia de país para posicionar a Galiza a hora de como se van a distribuir esos fondos. En varias ocasións nos levamos ao Parlamento de Galiza unha proposta para que reclamáramos a súa territorialización, porque Europa territorializa, non? Fai unha distribución por estados e nos decimos no Estado español por que non se fai unha distribución tendo en conta, non? Pois as diferentes necesidades dos territorios. Lamentablemente, o Partido Popular e o Partido Socialista en Galiza nunca quixeron poñer sobre a mesa esa territorialización. E que vai a pasar? Pois eu moito me temo que o grosso destos fondos pois van a acabar en Madrid, van a acabar en Barcelona e a nos veremos que nos quedan as migallas. E iso é un problema, porque ademais, precisamente, nos ámbitos nos que temos que levar a cabo cambios transformadores, non? E que son pois unha parte da motivación desos fondos, en Galiza temos necesidades específicas, non? Estáse falando de que hai que facer unha transición enerxética xusta. Aquí van a pechar dúas centrais que teñen un impacto moi importante. Estáse falando de que un dos retos é a digitalización e vemos como Galiza está a cola da digitalización en todo o Estado. Ou que tamén estábamos vendo como unha parte desos fondos teñen que ir pois para loitar contra os problemas demográficos. E vemos como, por exemplo, o Estado español é capaz de facer un plan demográfico non para enfrentar o reto demográfico e o despoboamento, no que non cita nin a Galiza nin a Ourense. Cando Ourense, por exemplo, triplica o envellecemento que hai na media do Estado. A provincia máis envellecida de todo o Estado. Como pode ser que nin tan siquiera se cite? Que aquí vamos a acudir, pois eu creo que se non facemos algo, a unha discriminación histórica que vai a ter consecuencias a medio e a longo prazo para o noso país moi importante, porque o primeiro é ter os recursos e que veñan a Galiza, e o segundo é como os destinamos. E nós aí tamén estamos denunciando a opacidade total do goberno galego con esos supostos proxectos que ten e que ten remitido o Estado e que, sin embargo, no Parlamento de Galiza non coñecemos ni un só desos proxectos. E eu xa me pregunto se é que ou non existen ou realmente, como están feitos tan a medida de 2 ou 3 empresas multinacionais, non se queren distribuir, e nos reclamamos de responsabilidade a Xunta de Galiza, porque tamén a estrategia que teña en relación aos fondos vai ser decisiva. Precisamente hai uns días na sesión de control ao presidente da Xunta pois o que lle transmitía era a nosa preocupación por esa opacidade e porque coa estrategia que está levando adiante o goberno galego moito nos tememos que estos fondos van a acabar sendo un fiasco monumental para Galiza. Eu ojalá me equivoque, porque creo que necesitamos recursos extraordinarios para poder levantar o país da crise, e non só levantalo, sino poñer en marcha cambios transformadores. Galiza ten que apostar pola ciencia, pola innovación. Cales deberían ser os eixos nos que vertebrar eses proxectos? Mira, nos xa en xaneiro presentamos a proposta do BNG para poder utilizar esos fondos para levar adiante grandes transformacións. E como queremos que hai que facelo? Pois primeiro, porque Galiza ten que producir. Estamos vendo que nós non podemos fiar o noso desenvolvemento a que outros produzan, porque senón cal é o noso futuro.
non é desde logo ese o modelo do BNG, non? Nos creemos que hai que apostar por producir, que hai que apostar ademais por facelo dunha maneira sustentable, porque temos que apoiarnos na ciencia, na innovación. Aquí temos universidades con un grande talento, non? E temos potencia para poder medrar en ámbitos como das TICs. Temos que aproveitar, por exemplo, elementos que poden ser clave no noso desenvolvemento. Hai poucos días eu estaba en Ourense presentando unha parte desos proxectos que nos creemos que ten que vir da man dunha nova visión da auga e que aquí temos capacidade para poder desenvolver proxectos vinculados co termalismo, co desenvolvemento sustentable. Porque neso somos unha potencia, ao fin. Sí, somos unha potencia, pero logo unha visita a Ourense e atópase con que ten os principais centros termais pechados pola inoperancia da Xunta e do Concello, uns porque fan unha legislación que non ten en conta a realidade do termalismo da cidade e outros porque son incapaces de poñelo a funcionar. E o que non podemos é ter o país pechado. O que non pode ser é que un visite Ourense e que vexa que as referencias do termalismo en Ourense na cidade están pechadas e que iso é o síntoma do abandono, da desconexión e da incapacidade para poder poñer a funcionar o país e a cidade. E non pode ser que a terceira cidade de Galiza este neste momento nunha situación como na que se atopa de parálise absoluta. Falábamos de que Madrid é España, non? A veces en Galicia tamén tendes a olvidar as provincias de Lugo e sobre todo Ourense, centrar todo o mellor en Santiago, Coruña e Vigo. Bueno, eu creo que en Galiza é evidente que hai un eixo que é o eixo atlántico que ten moito peso desde o punto de vista económico, demográfico, de vitalidade e iso pode facer que nos esquezamos que é necesario que haxa un reequilibrio territorial e se algo deberíamos de aproveitar neste momento é para pararnos a pensar cal é o futuro do país. A COVID fíxonos o ano pasado parar todo. E creo que esos momentos de parar e de reflexionar deben servir para poñer en marcha cambios transformadores de futuro. A mí preocúpame que teñamos un goberno galego que non ten unha folla de ruta para o país, que pode ter programas inconexos, que pode estar apoiando proxectos de algunhas grandes multinacionais, pero que non se parou a pensar de cales son as grandes transformacións que necesita Galiza. E o que está claro é que algo vai mal. Algo vai mal cando na última década tuveron que marchar 200.000 mozos e mozas deste país e cando para moitos avós e aboas para poder ver aos seus netos teñen que utilizar as novas tecnoloxías. O sea, Galiza non pode seguir sendo unha fábrica de migrantes. Nos temos que traballar para recuperar pulso e quizáis deberíamos de utilizar esos fondos Next Generation para que a próxima xeración que estamos formando nas universidades non teña que emigrar e para que teñamos capacidade de retorno a moita desa xente nova. Eu estou convencida que o país ten capacidade para facelo, pero necesítanse proxectos. Nós temos, eu creo que na agricultura, na transformación da agricultura, un gran proxecto tractor para Galiza e esa debería de ser un dos ámbitos nos que agora mesmo se estuvera dimensionando e apoiando. Aquí en Ourense temos moitos exemplos, temos desde a pataca, a produción avícola ou a produción porcina, capacidade para unha maior transformación onde non só creemos materias primas, temos que xerar produtos que xeneren valor engadido e que innovemos nese ámbito. Podemos facelo, por que non utilizar esos fondos nesa dirección, fixando poboación, creando industria local, apoiando a pequena e mediana empresa nese país? Penso en sectores tamén como da castaña que teñen un potencial enorme. Creo que esos son os proxectos tractores que necesita Galiza e lamentablemente aí non estamos vendo unha estrategia decidida por parte da Xunta, porque parece que o seu gran modelo é seguir plantando eucalipto. E ese non pode ser o futuro, é xusto o contrario do que necesitamos agora. Pero a xente parece que elixiu ese modelo, non? Nas últimas eleccións. Bueno, eu o que diría é que o feito de que un gañe unhas eleccións non quere decir que todo o que faga un goberno non teña discusión, senón pechemos o Parlamento. Claro, eu cada vez que oigo ese argumento digo, que pasa, que como hai un goberno a oposición non pode falar? Solo faltaría. Escoitanlle no Parlamento o goberno. Eu creo que temos un goberno que ten un problema e é que a maioría absoluta fixo que cada vez a capacidade de escoita sexa menor e gobernar dá legitimidade, non? Digo, o goberno galego ten legitimidade democrática para sacar os seus proxectos adiante? Sí. Eso quere decir que este acertando?
Eu, honestamente, creo que non. E non é que o crea eu simplemente porque son a portavoz do BNG, é porque cando vexo as cifras económicas e demográficas de Galiza, a conclusión é clara, e algo non está funcionando neste país, porque estamos perdendo PIB, estamos perdendo peso no Estado en torno ao PIB, estamos perdendo peso poboacional, estamos perdendo actividades económicas, porque logo cando analizamos como evoluciona Galiza, non, desde o punto de vista do seu PIB, tamén vemos que hai dous grandes motores, non? Pero que logo a nivel de outros ámbitos estamos perdendo peso e potencialidade, e iso nós non podemos depender única e exclusivamente pois, de Inditex e de Citroën. Necesitamos poñer o país a producir, porque unha economía ten que ter, digamos, un peso moito maior, e nós aí é onde vemos que hai unha falta de modelo e de proxecto claro. Pero os datos que manexaba, os últimos que fixo públicos o Foro Económico de Galicia, viña a decirnos que o país, que Galicia, digamos, está resistindo mellor a crisis do COVID que outros territorios do Sabes que pasa? Que aí hai un dato que nós tamén temos que valorar, non? E é que no conxunto do Estado español o PIB caeu moito porque lle fallou un dos seus motores, que é o turismo. O turismo non ten un peso tan importante na economía galega, entón eso tamén nos provoca unha distorsión, pero se nós nos comparamos co que está pasando na media dos países europeos, onde o turismo ten un peso moito menor, o que vemos é que a pérdida de actividade económica en Galiza é moi importante, e, por lo tanto, nós tamén debemos de empezar a pensar que isto non se trata de mirar para os que están peor, sino que tenemos que empezar a compararnos cos que están mellor, porque eu vexo que no goberno galego, con tal de ter algún sitio, ¿no? Encontrar unha cifra onde alguén está peor xa se contenta. Eu creo que con esa falta de ambición non vamos a ningún lugar. Necesitamos compararnos cos mellores. E o que vemos aí é que nese ámbito Galiza ten problemas moi importantes. E a mí me gustaría que o goberno galego realmente tivera a disposición a sentarse para negociar un gran acordo de país. Pero é que ao longo deste último ano vimos como o goberno, como ten maioría absoluta, cree que non ten que acordar nada con ninguén. E o problema non é que non acorde nada co BNG, é que non acorda nada con ninguén. E iso sí que nos vai a levar a un problema a medio prazo, porque eu pregúntome, que vai a pasar se Galiza perde este tren para poñer en marcha unha reconversión tan importante e unha transformación tan importante como a que necesitamos neste momento? Veremos como outros avanzan e nos damos moitos pasos atrás, e nós queremos que Galiza non siga perdendo trens. Pero os galegos vimos estes días de atrás unha foto que nos pareceu algús un tanto esperanzadora, que é a foto do presidente da Xunta entrevistándose ca oposición. Ao final, eso en que vai a quedar? Pois eu o que constatei nese encontro é que o presidente da Xunta non ten interés en grandes acordos de país. De feito, nós tiñamos acordado todos os grupos no Parlamento Galego poñer en marcha unha comisión para a reactivación económica e ver se aí pois había capacidade para poñernos de acordo en algunhas cuestións claves para o futuro. E o que vimos é que o PP xa incumpliu os prazos. E o primeiro gran acordo que tiñamos era que en xaneiro iban a estar as conclusións desa comisión para que chegaran a tempo a hora de definir o uso desos fondos. Estamos en abril. E esa comisión non ten ningunhas conclusión porque o Partido Popular non quere que teña conclusións. E ao contrario, o que vemos ademais é a opacidade coa que se está traballando en relación con esos fondos Next Generation, onde non coñecemos ni un só proxecto dos que presentou o goberno galego. Alguén entende que iso é lóxico, o sea, que o Parlamento de Galiza non teña ningunha información sobre cales son os proxectos que se van a candidatar aos únicos fondos extraordinarios para poder levar adiante unha reactivación económica do país? É que está claro que o PP non ten ningún interese en acordar nin en dialogar nada no Parlamento. Eu creo que é unha mala noticia, porque os parlamentos son lugares para que haxa diálogo, contraste de posicións, e sin algúns aspectos estamos de acordo, pois poder poñernos de acordo, pero é evidente que o goberno do Partido Popular non ten ningún interese en ningún gran acordo de país para poder enfrentar a crise, e eu insisto, ten legitimidade democrática para facelo? Sí, porque ten unha maioría absoluta, pero iso vai ser bo para Galiza? Pois honestamente creo que non. En privado transmite o mesmo que se ve cando vemos os plenos do Parlamento? Estálle preguntando se hai bon feeling entre os distintos grupos. Eu que creo que cando un se senta a falar con alguén, pois ten que poñer as súas ideas sobre a mesa, e eu fago con toda... Ou ve acomodado o presidente despois de tantos anos? Non, eu fago con toda a cordialidade, non? Tamén teño que decir que
creo que Feijóo se siente incómodo nese marco de debate e que está máis cómodo, pois eu creo que na súa posición de non ter que falar nin de dialogar coa oposición. Ou concretamente comigo, non vou a falar polos demais. Sí, porque, bueno, un cambio que houve despois das últimas eleccións foi o salto que deu o BNG, non? Que triplicou a súa representación, líder da oposición. Como está vivindo este salto, tanto a nivel personal como a nivel do partido? Bueno, creo que nós estamos sendo a esperanza para todos os galegos e galegas que queren que haxa un cambio neste país e que ven no BNG forza política que representa unha alternativa de futuro. Eu vexo con responsabilidade a confianza que nos deron os galegos nas pasadas eleccións, onde conseguimos máis que triplicar resultados e situarnos como forza da oposición, e nos estamos traballando neste momento pois, con toda a lealdade a Galiza, porque ademais eu creo que no medio dunha pandemia o que se necesita é pois, tamén ter unha oposición que este á altura do que nos están demandando no país, e esa lealdade cos galegos e cas galegas, e non sempre tendimos a man para poder axudar en todo o que fora necesario. É certo que creo que non hai esa correspondencia por parte do Goberno da Xunta. Síntese a salvadora do BNG despois deses anos que parecía que, bueno, que incluso falouse de desaparición? Bueno, eu creo que os salvadores e salvadoras do BNG son os galegos e galegas que nos votan, e tamén unha militancia pois, que é un valor moi importante, e que non somos un proxecto sólido que leva décadas traballando e que neste momento fomos capaces, eu creo que de facer non só unha renovación xeracional importante, sino unha renovación nas alternativas que necesita o país nun momento de cambio, e que hai cousas que non varían. Seguimos sendo unha forza non nacionalista que ten a súa razón de ser en Galiza, pero tamén con un proxecto renovado que o que estamos vendo é que recolle un amplio apoio por parte dos galegos e das galegas. Cúmplese 40 anos, 4 décadas, da promulgación do Estatuto de Autonomía de Galicia. Unha vez máis, pois, estaba enriba da mesa a posibilidade de abordar unha reforma. Eu lembro, vou non ler textualmente porque foi algo que me dixo un nacionalista veterano, dixome, nós non podemos, referíndose ao BNG, ser partidarios da reforma porque nós non somos autonomistas. Nós temos outro concepto do autogoberno e pensamos que autogoberno e autonomía non é o mesmo. A mí pareceme que ahora, con 40 anos, temos que facer varias reflexións. A primeira, cambiaron os problemas estruturais que ten Galiza. Conseguimos superar non pois a falta de alternativas económicas, superar a emigración, frear o declive demográfico do país? Creo que non. Hai cousas que cambiaron en Galiza, como non iban a cambiar en 40 anos, non só faltaría que o noso país quedara illado e que aquí non se movera nada, pero cando analizamos os problemas estruturais, o que estamos vendo é que agudizáronse moito deles, non? E iso quere decir que algo falla, e eu creo que non só fallaron os gobernos que tiveron até o de agora, que non foron capaces non de exprimir e poñer en valor todo o potencial que ten Galiza, sino que tamén temos unha ferramenta que é unha ferramenta limitada á hora de poder abordar esos cambios que necesita o país. Pero, ao mesmo tempo, a min tamén me parece que hai que facer un balanzo no sentido de que o Estatuto está incumplido 40 anos despois e hai competencias moi relevantes que nunca foron desenvolvidas. Por exemplo, a policía. Euskadi e Cataluña teñen unha policía propia, en Galiza nunca se quiso desenvolver esa ferramenta. E como esa hai até 70 ámbitos competenciais onde Galiza non desenvolveu o Estatuto. E nós o que decimos é, queremos superar este marco, queremos ter máis ferramentas para mellorar a vida dos galegos e galegas? Por suposto que sí, nós queremos un estatus que nos recoñeza non só como que somos, que é unha nación, sino que nos dé poder político para mellorar a vida da xente. Pero ao mesmo tempo, nestos 40 anos, o mínimo é exixir que se cumpla a lei. E a lei do Estatuto está incumplida. Por eso nos creemos que hai que abordar xa ese traspaso de todas as competencias pendentes, que hai que facelo con axilidade, e eso non pode pechar outros debates. E unha vez que superemos a pandemia, nos o que pensamos é que hai que falar con toda a serenidade e con toda a tranquilidade no Parlamento de que ferramentas necesita Galiza para que os galegos e galegas teñan mellores condicións de vida. E ese é o leitmotiv de que nos estemos poñendo sobre a mesa pois un novo marco político que nos recoñeza como que somos e que nos permita ter o control daquelas cuestións que son básicas para mellorar a vida da xente e darlle un futuro mellor aos galegos e as galegas. Se tiveramos que poñer unha etiqueta ao BNG,
destas tres que llevou a decir agora, con cuál se quedaría? Como un partido nacionalista, un partido, unha forza soberanista, unha forza independentista, con cal se sinte máis cómoda? Bueno, coa que está definida no BNG, que é un partido nacionalista. Sin máis. Sí, é o que, como nos definimos, e eu creo que é o que mellor explica a razón de ser do BNG, que é defender pois, que os galegos e galegas temos dereito a poder tomar aquelas decisións que nos afectan fundamentalmente. E ademais estamos vendo unha crise na que se pon máis de manifesto a necesidade dun partido que defenda os intereses de Galiza. Tú mira que no Estado español repartíronse en torno a uns a máis de 10.000 millóns de euros para poder facerlle frente a COVID, se non me equivoco, 16.000 millóns de euros. Bueno, pues Galiza recibiu 736 millóns de euros, que é o 4,6% desos recursos. E iso significa unha discriminación, porque tuvemos menos medios para poder enfrentar unha crise como é a da COVID, que nos afectou dunha maneira moi importante tamén. Eu creo que iso pon de manifesto o papel subordinado que ten Galiza dentro do Estado e que nos necesitamos poñer os nosos intereses e defendelos con uñas e dentes nun contexto de crise no que vemos que a discriminación se agudiza. E iso pasou cos fondos para enfrentar a COVID e por eso nos preocupa moito que vai pasar con como se van a utilizar esos fondos Next Generation e como se van distribuir, porque nunca nada é neutro en política. E se en Madrid deciden, normalmente Galiza perde. E nos queremos que Galiza gañe. Por eso decimos, é fundamental ter unha estrategia de país para que non nos queden as migallas dos fondos Next Generation. O BNG logrou volver ao Congreso en 2019, bueno, pues que con un deputado, claro, o peso non é o mesmo que teñen en Euskadi ou en Cataluña, non? Eso complica. Foron, digamos, importantes na investidura. Están satisfeitos con ese acordo de investidura, ese apoio, ou arrepíntense agora? Mira, cando se trata de escoller entre que goberne, pois neste caso, PSOE con Podemos, ou que goberne o PP con Vox, me parece que calquer galego ou galega que, que votara BNG, creo que xa solo por eso se justificaría e se entendería cal é a posición de voto do bloque. Pero en todo caso, nos conseguimos na investidura, con un só deputado, poñer sobre a mesa que Galiza existe, que hai unha serie de demandas e que hai que atendelas. Unha das cuestións nas que se materializa ese acordo de investidura, para min ten un valor político, que Galiza volva a existir no debate do Estado, pero tamén cuestións materiais, pois como decir que levamos máis de 40 anos saqueados por unhas peaxes, no caso da P9, e ten que haber compensacións. Non creo que eso sexa a única reclamación que ten o país, pero simbólicamente sí que representa moito. E hoxe en Galiza estáse falando de que vai haber rebaixas nesas peaxes grazas a que houve ese acordo de investidura, porque senón aseguroche que esa rebaixa non a veríamos nunca no país. Pero unha cousa, perdone, unha cousa é a rebaixa nas peaxes, que parece ser que a vamos a disfrutar en poucos meses, e outra é a titularidade, digamos, a cesión, o traspaso. A transferencia tamén está aí contida, e neste momento estáse debatindo no Congreso a lei de transferencia da P9, que eu agardo que se aprobe a lei e que se transfira, e que uns e outros non lle poñan paus nas rodas. Vostede agarda, pero non o vexo demasiado convencido. Claro. Empezo a ter dúbidas escoitando ao propio presidente da Xunta, porque eu o que espero é que non faga unha estrategia para impedir esa transferencia, porque ao final vemos que a mí é unha cousa que me sorprende moitísimo, o PP e o PSOE din estar de acordo co BNG en que hai que transferir a P9. E o PSOE gobernou moitos anos en Madrid, nunca transferiu. O PP gobernou en Madrid e na Xunta e nunca transferiu, co cal, a ver, a veces tamén empezas a ter un pouco a mosca detrás da orella, porque se todos estamos de acordo, por que non está transferida xa? Eu o que agardo é que agora que hai unha lei para que o Congreso a transfira, no proceso de transferencia, PP e PSOE non boicoteen por activa e por pasiva esa transferencia efectiva. Porque ese temor existe. Eu teño esa precaución, non? Hai un acordo de investidura onde se di que o goberno vai a facilitar a transferencia, e eu o que espero é que non se boicotee por a vía dos feitos, non? Porque é evidente que para nós tamén é importante ter o conxunto da rede de estradas do país para poder facer unha política cohesionada. Creo que non só hai que transferir a P9, tamén a P53 e operar sobre as rebaixas. Que non se fala desa peaxe tamén, que tamén é moi elevada. É un auténtico escándalo, e penso que tamén en algún momento teremos que poñer sobre a mesa que non podemos seguir penalizando
digamos, pois neste caso a Ourense, nas súas comunicacións, porque Ourense ten deficiencias moi importantes. A mí me preocupa pois que non este a variante que permite que chegue o AVE a Ourense. Hai moitos anuncios de licitacións, pero seguimos sin velo no BOE, e eu creo que non temos que explicarlle... Se licita non estaría ata dentro de 5 anos, polo menos. Sí, e que sabemos que cando se fala de 5 anos no Estado, normalmente non cumplen. E o galla me equivoque, porque creo que Ourense pois ten dereito non a que o AVE sexa un elemento que lle permita cohesionarse, pero é que non só temos que falar do AVE, tamén temos que falar de cales son as comunicacións, porque eu que son pois de Sarria coñezo ben a importancia que ten tamén as comunicacións pois con Monforte, conectarnos con Lugo, crear un eixo de desenvolvemento no interior onde hai moitas posibilidades, e eu creo que as posibilidades non teñen que ser só e isto é fundamental, que teñamos un tren moderno que permita conectar as 7 cidades galegas, sino tamén que hai que ter conexións de internet á altura do século XXI. Non pode ser que a día de hoxe non haxa conexión boa de móvil para moita xente maior, que, por exemplo, estaba preocupada porque non lle chegaban os avisos para poder vacinarse. Falaba antes deses avós que querían falar cos netos, que a mellor nin sequera poden por esa falta de cobertura. Sí, e ademais, hoxe estamos vendo que hai un cambio, vai haber un cambio moi importante en como traballamos. E o teletraballo, que eu creo que é algo que hai que regular, tamén é unha oportunidade para o rural, porque quizáis moita xente non deuse conta de que hai unha gran calidade de vida no rural. E hai persoas que poderían escoller volver a vivir en moitos povos de Ourense. Xa o están escollendo. Estáse notando nos padróns. Pero serían moitas máis se tuveran unha boa conexión a internet, e non só se poderían instalar persoas que vivan aquí, sino que poderían desenvolverse en negocios onde todo o tema das novas comunicacións vai a dar unhas novas oportunidades, pero que se non temos esas novas autopistas, que é precisamente todo o que ten que ver coa conexión, coas conexións das novas tecnoloxías, conexións de internet, vamos a perder oportunidades. E hoxe temos aí a nosa disposición poder levar adiante un gran cambio aproveitando esas transformacións tecnolóxicas que se están producindo, e o que vexo é que tampouco aí vai haber igualdade se non peleamos por eso. Eu creo que podemos constatar que se teñen feito polo menos moitos plans, formulado moitos plans, supoño que tomado algunhas medidas en canto a acabar co despoboamento do rural. Sin embargo, temos que recoñecer que o que queira que se fixo ou se deixou de facer realmente foi un fracaso ata o día de hoxe. Eu que creo que hai un plan justamente para o contrario, e concentrar había un modelo, que era o modelo do PP, que quería concentrar a poboación galega nas cidades. A mí me dá que ese é o resultado do que estamos vivindo. E aquí fíxose un proceso de abandono da actividade agraria en vez de transformación da actividade agraria, porque é evidente que non podíamos ter unha agricultura do século XX ou do século XIX sin modernizar, pero un país necesita ter unha base agraria potente, e eu creo que esa sigue sendo unha necesidade a día de hoxe, só que baixo outros parámetros e ten que traballar baixo outras dimensións, e que nós temos que transformar esas actividades agrarias tamén en actividades industriais que xeneren produtos con valor engadido, e temos unha enorme capacidade para facelo en Galiza, e na provincia de Ourense un potencial brutal, pero hai que apoialo, e apoialo significa invertir recursos para que haxa esas transformacións económicas e como país facer unha aposta nese sentido, e eu non a vexo. E gustaríame vela, porque me dá pena ver cando unha visita calquer concello deste país, desde Laza a Valdeorras, ver a cantidade de lugares abandonados onde casi non vive xente e onde habría un potencial enorme. E esa é a gran transformación que necesitamos, e eu é onde vexo que non temos a un goberno á altura do que necesita neste momento o país. Sí, porque a industria está pasando malos momentos en Galicia, non? Bueno, temos unha crise brutal e unha parte provocada polos prezos da electricidade. E iso a min é que me enerva, non? É algo no que levan anos insistindo nesa tarifa propia, non? Sí, tú mira, aquí en Ourense, non? Vai haber houbo xa, non? A primeira reversión ao público de concesións hidroeléctricas que estaban caducadas. E hai unha cousa que para min é de sentido común. Se nós temos encoros que producen electricidade e que deixan beneficios extraordinarios, por que queremos regalarlle esos beneficios ás empresas e non hai unha xestión pública desos recursos que nos permita que logo eso reverta no territorio? E isto ademais é que se fai en toda Europa.
Pero aquí non, aquí se lle regala ás eléctricas ou a 4 amigos do goberno de turno. E nos estamos planteando, queremos unha compañía pública para que revertan esos encoros e utilicemos a riqueza que xenera todo o tema eléctrico para desenvolver o país, porque imagínate todos esos recursos non desas centrais que se poden revertir ao público, que se reinvertiran en servizos públicos, en apoiar a xente que quera poñer unha empresa, en unha mellor dotación de recursos. Eu creo que aí temos unha oportunidade fundamental, pero tamén, a marxe deso, eu creo que hai de quedar un debate e que nós temos dereito a que o conxunto da electricidade que se produce en Galiza sexa un ben para que haxa maior emprego. E estámoslo planteando a través dunha fórmula que é unha tarifa eléctrica galega, na que tamén me gustaría aclarar. Non se trata de que aquí nos decidimos cal é o prezo da luz. Non, nos decimos... Pero non poderíamos, aunque quixéramos. Bueno, o prezo da luz está bastante manipulado, eso sería outro debate. Pero nós o que estamos dicindo é, como case o 50% da factura da luz son decisións políticas, non son peaxes, o sea, son decisións, técnicamente non son impostos, pero vamos para que se entenda a denominalo así, fagamos, digamos, aqueles territorios que son excedentarios na produción de enerxía eléctrica, e Galiza sigue o sendo aínda cos peche das térmicas, que teñan unha rebaixa nesas peaxes, e nos planteamos unha rebaixa do 30% nas peaxes, e iso significaría que tanto as persoas a nivel particular como as empresas van ter o prezo da luz máis barato. E ese é o maior incentivo que pode ter unha industria para querer asentarse en Galiza. E por que se nos di que non? É que até o ano pasado estivemos pagando a luz máis cara, porque se nos imputaron os impostos que tiñan que pagar as eléctricas por contaminar. Entón, pode ser máis cara, pero non pode ser máis barata. A min alguén mo ten que explicar. Isto é un problema político. Os vascos conseguiron unha tarifa máis baixa para as súas empresas e iso permítelle ser máis competitivas. E o que non entendo é como non estamos todos os grupos políticos na Cámara Galega reivindicando isto unanimemente. E a min o PP e o PSOE teñen que explicarme por que prefiren defender os intereses das eléctricas ou os intereses de Madrid e non os intereses de Galicia. Pero iso podo explicar eu, Bueno, pois está ben. Solamente ten vostede que ver que persoas forman parte de determinados consellos de administración de empresas, de potentes empresas eléctricas, para ver que ali hai xente vencellada ao PSOE e ao PP. Pero iso é o que temos que romper, porque xa está ben de que as portas giratorias pesen máis que os intereses sociais. E ese é o debate para nós da tarifa eléctrica galega, é xustiza enerxética para Galiza, é o que necesitamos. E é que é un principio básico, que se tú tes un ben que é un recurso público, se utilice para que o país teña máis futuro, para que a xente non teña que emigrar, para que non vexamos pobreza enerxética, porque aquí hai miles de persoas que cando chega o inverno non poden prender a calefacción e o mellor teñen unha central hidroeléctrica ou un muiño ao lado da súa casa. Tenemos que falar dos muiños, por certo, que hai unha alarma na nosa provincia, non só na nosa, por estos novos macroparques eólicos que se están proxectando, que hai moita xente que teme que non vayan a producir, digamos, esa riqueza social que se podría exixir. Sabes, mira, aquí pasan os anos e os problemas siguen sendo iguais, non? Entón, o modelo do franquismo, de Galiza produce electricidade para que Madrid consuma, agora sigue facéndose só, que ademais non é que xa só Madrid consuma, sino que hai grandes grupos empresariais que van a facer negocio e aquí vamos a ter as consecuencias ambientais e sociais, as penalizacións e ningún tipo de beneficio. Entón, eu creo que hai que poñerlle racionalidade a como se vai a desenvolver o novo modelo eólico en dúas claves. A primeira é que esos modelo eólico, que é unha enerxía limpa, e que todos estamos polas enerxías limpas, non pode convertirse nun problema ambiental, porque eu vexo que por Europa adiante non poñen os muiños eólicos nos valores, nos lugares que teñen maior valor ambiental ou que teñen unhas características que temos que preservar, sino que o fan en zonas onde ten un impacto ecolóxico menor. Pero aparte de eso, logo tamén está o modelo de desenvolvemento, porque ao final son grandes empresas foráneas que veñen a instalar muiños que aquí non deixan nin emprego nin beneficios sociais e que só nos deixan penalizacións. Xa non se fabrican nin paz para... Claro, e presuizos para o territorio, non? Claro, é que o único que nos deixan son os presuizos e eu creo que ese modelo é insustentable e temos que paralo, porque nos decimos hai que desenvolver enerxía eólica e Galiza ten capacidade, sí, pero fagámola tendo en conta a sustentabilidade ambiental, fagámola
desenvolvendo unha industria eólica onde nos fabriquemos pois as pás, a tecnoloxía, non? Onde eso xenere emprego no país e onde haxa algún tipo de retorno en forma de desenvolvemento económico desas zonas, porque que senón é o mismo modelo expoliador do franquismo aplicado ao século XXI e eso, baixo ninguna circunstancia, podemos aceptar no BNG. Tamén teríamos que constatar, señora Pontón, que algunha xente, digamos, das maiores riquezas, xente con moitos recursos económicos, non teñen demostrado, por lo menos ata o día de hoxe, un gran compromiso co país, en xeral. Non, o que pasa que eu creo que, claro, non hai que pedirlle o mellor a unha empresa norueguesa que teña un compromiso co país, hai que exixirlo por a vía de cales son os pregos non para a licitación desos produtos. Non, eu referíame digamos, a grandes patrimonios que hai en Galicia, xente con moito diñeiro que na realidade non suele apostar, incluso momentos moi concretos en que podía facer esa aposta estratégica, non adoita apostar polo país. Bueno, aí xa son casos moi particulares. A mí o que me parece que, claro, frente a lógica, ¿no?, que pode ter alguén que ten moitos recursos, que vive como mellorar, como incrementar a súa rentabilidade, nos temos que necesitamos un goberno que como país poña os intereses dos galegos e galegas por diante e que non permita que Galiza sexa un lugar donde especular sin que aquí quede ningún tipo de riqueza. Eu creo que o problema é que modelo económico defende o goberno. E precisamente, hai poucos días nos defendíamos no Parlamento que no tema eólico, nos temos que defender un modelo de desenvolvemento das enerxías renovables que permita que en Galiza haxa máis riqueza, non que sexa un modelo no que simplemente hai 4 eléctricas que se levan os beneficios e aquí só temos os prexuízos. E ese é un problema de modelo económico. E aí vemos unha vez máis o goberno galego vendido ás multinacionais en vez de estar pensando nun desenvolvemento da enerxía eólica que xenere emprego e riqueza no país. Son nestes temas onde se ven as diferenzas tamén entre os partidos, non? Cando escoita que todos os políticos son iguais, que pensa desa frase, desa tópico? Porque vostede tamén nos coita, non sei se tópico, frase, bueno... No, para min hai unha reflexión que nós tamén temos a obriga de trasladarlle á cidadanía, non? E é que detrás desa frase o que se busca é a apatía daqueles sectores que están que son máis críticos, non? Ou que están máis movilizados a hora de defender certas causas e que non se vexan cales son as diferencias, quizá iso que falle desmobilizar a quen é máis crítico ou máis crítica. Eu penso que aí tamén todos e todas temos que facer un exercicio de pedagogía para que se entendan cales son as diferentes alternativas que hai. E eu creo que en Galiza o BNG ten un escaparate boísimo para que se vexan cales son as alternativas que hai, e precisamente os nosos gobernos municipais, que é onde somos capaces de ver que hai outra forma de entender o país. E aquí en Ourense, eu creo que hai un exemplo paradigmático que non é o único, pero quizáis é o máis coñecido, como é Allariz, onde se demostra que hai outra forma de entender o país, que hai outra forma de facer, que é o modelo BNG, é outra forma de facer política, porque ao final vemos que entre o modelo Allariz está o modelo Pontevedra, está o modelo Carballo, está o modelo Tomiño, está o modelo Baños de Molgas, que teñen un denominador común, e que son alcaldías levadas adiante polo BNG, e onde se demostra que con confianza no país somos capaces de facer grandes cousas. E con tempo para traballar, non? Porque ao final non é o mesmo estar 4 anos que 20 anos. Si, evidentemente, cando nos comparamos o que se fai en Allariz... Que non se pode facer en 4 anos, lógicamente. Non, pero tamén aí en 4 anos se viu que había unha alternativa diferente que logo, ao longo destas últimas décadas, eu creo que brilla con forza, e demostra que hai un proxecto de país diferente e que desde o BNG, se algo sabemos, é que a política é servizo público, e iso é importante porque estamos nun momento, ademais, no que é fundamental recuperar a credibilidade da política como a ferramenta para poder cambiar as cousas. Eu sempre digo, mira, Amancio Ortega o mellor non necesita a política, pero as traballadoras de Zara, de Bershka, sí necesitan da política para poder cambiar a realidade. E a política é o instrumento que temos os de abaixo para poder cambiar aquilo que non nos gusta. Ou, dito outras palabras, por exemplo, a política é o instrumento que temos os galegos e galegas para poder acabar coa nosa discriminación. As grandes empresas non necesitan da democracia, pero os cidadáns de a pé sí.
se non Vamos pasa a falar, se parece, de política, da política se non pasa nada raro, as próximas eleccións serían as municipais. E aí falaches con moita precaución, porque creo que por eso, porque vendo a inestabilidade que pode haber no Estado. Pode pasar calquera cousa. En Galicia non creo, pero as municipais, ao final son as eleccións que están máis pegadas a xente, non? Nos seus concellos, ese despliegue territorial de cara a unhas autonómicas futuras, supoño que está marcado en vermello no BNG, non? Despois de recuperarse en 2019, o en 2015 foi, non sei se desastre calificado. Bueno, eu creo que estamos nun momento moi excepcional que fai que todos e todas o que estemos centrados na pandemia e en como poder sair desta, non? E que realmente non estamos pensando en cales van a ser as próximas eleccións. Máis ben estou pensando en como vamos a ir desta e se realmente hai unha resposta que este á altura do momento tan excepcional que estamos vivindo, porque dar por superada a pandemia toda agora me parece moi prematuro e nos... Pero, bueno, internamente unha obriga a traballar, entendo, en clave electoral, non? Sí, as forzas políticas sempre temos unha presión, como é lóxico, cos resultados electorais, porque marcan cal é o dinamismo dunha organización, pero eu tamén digo que neste momento de pandemia o noso único objetivo é como ser útiles á sociedade galega para sair o mellor posible desta pandemia. Esa é a principal preocupación que tengo, BNG. Entón, non lle pregunto se en Ourense, por exemplo, o candidato será o portavoz municipal ou eso son cousas que... Primeiro, no BNG, afortunadamente, somos unha organización democrática onde ningunha portavoz nacional di digitalmente, ni ningunha dirección, ni ningunha executiva de quen son os seus candidatos, sino que esos son decisións que toma a militancia na súa base. E iso é unha garantía, eu creo que para a propia cidadanía, porque o funcionamento democrático das organizacións é a maior salvagarda para que tomemos as mellores decisións, non? E tamén para evidenciar o papel que nos lle damos a nosa militancia e a unha organización que funcione democráticamente. Quero preguntarlle como se ve desde a Portavocía Nacional do BNG a política ourensá, a política provincial e a política local. Mira, eu estou realmente preocupada polo que está pasando en Ourense cidade, porque que a terceira cidade de Galiza este na situación de desgoberno que hai neste momento é unha preocupación moi grande, porque sei que hai problemas no funcionamento dos servizos sociais, problemas no funcionamento de cousas tan básicas como que a capital termal de Galiza ten as súas principais emblemas termais pechados. O alcalde dicindo que non van a abrir en tempo. Bueno, claro, cando non tes un goberno municipal, sino que tes o esperpento que conduciu a esta cidade, a ambición política de Núñez Feijóo, pois, efectivamente, con el non vai cambiar nada. Que é o grave? Pois que estamos nesta situación porque PP e PSOE queren que sigamos nesta situación. Hai meses, houve un pleno no que todas as forzas políticas, menos o que representa Jácome e o pouco que lle queda ao seu redor, decían que tiña que haber un cambio na alcaldía e nós propuxemos naquel momento a única saída sensata e se todos estamos de acordo en que Jácome non pode seguir gobernando, que se presente unha moción de censura e que goberne a lista máis votada, que sería o que pasaría nun pleno de investidura normal se non houbera un acordo. E aquí vemos como os problemas e eu creo que a deseneración de PP e PSOE levan a cidade tamén a estar no punto no que está. E eu creo que hai que desatascar a situación, pero tamén me dá a impresión de que ao final PP e PSOE están cómodos facéndolle oposición a Jácome. No mesmo nivel, PP e PSOE? Pois eu é que, sinceramente, non vexo que haxa... Se PP e PSOE quixeran, a situación tiña que estar desatascada. E nós propuxemos o que me parece a única saída lóxica, e que gobernar a lista máis votada. Non entendo porque un goberno PP-PSOE non o ve, non? Bueno, en fin, eu non vou a decidir polo PSOE, nin vou a decidir polo PP, pero creo que nunha situación límite como esta, esa era a única saída que permitiría desatascar o punto no que está Ourense, que, insisto, a terceira cidade de Galiza sin goberno municipal e cunha parálise desas características. E, evidentemente, a responsabilidade é do señor Feijóo, porque ele avalou un pacto para poñer alguén que el mismo definiu antes das eleccións como letal, e é que foi premonitorio. Efectivamente, Jácome é letal para Ourense, pero é responsabilidade de Feijóo. E fixo por seguir salvando o baltarismo, non? E na provincia de Ourense,
vamos, cos resultados que xa ten ese modelo para o conxunto da provincia, porque tamén algo terá de responsabilidade o Partido Popular en que Ourense sexa unha das provincias con maior deterioro desde o punto de vista das condicións sociais, laborais, de abandono da xente, de falta de alternativas económicas, porque eu creo que o caciquismo é funcional para o PP, pero é terrible para o futuro da provincia e da cidade. No caso da cidade, un ten a impresión de que se está, co paso dos días, co paso das semanas, co paso dos meses, normalizando unha anomalía sin que teña visos de que se poda resolver. Hai como unha especie de resignación cívica. Bueno, pero como non vai haber resignación se os que tiñan que poñer a moción de censura sobre a mesa non asinan? É que a culpa non é da ciudadanía, a culpa é dos concelleiros do PP e do PSOE e do señor Feijóo que prefire ter a cidade así antes que ir por a única vía que podría desatascar isto hoxe, e é que goberne a lista máis votada. E eu aquí non estou defendendo o interés electoral do BNG, é que creo que hai que poñerse por riba de todo iso, quedan 2 anos para que haxa unhas eleccións municipais. Vimos, ademais de 4 anos anteriores do PP, onde a cidade estuvo tamén nunha situación de parálise brutal, e que a terceira cidade de Galiza non pode estar 8 anos de parálise, porque isto significa un paso atrás terrible e ademais no medio dunha crise onde se necesitan institucións funcionando para darlle futuro a xente, que aquí non funcionan nin os servizos sociais. É que é un auténtico disparate. E máis nunha provincia como Ourense que ten só unha cidade, digamos, que debería ser o motor desa provincia, non? É que Ourense, bueno, está acaparando, digamos, está aglutinando unha parte... Un terzo da poboación. Digo, non é un mérito, a ver, entendáseme ben, isto é por demérito de que hai un abandono da provincia brutal que leva a que aquí a xente marche, a que non haxe alternativas, a que non se impulse nada, non? Pero é certo que a terceira cidade maior de Galiza e está nunha situación, bueno, que é rocambolesca, e o problema é que estamos nun momento de transformacións en que o que se necesitaba era un goberno que tirara polo futuro de Ourense. E estar parado 8 anos non é volver ao punto de inicio, é quedar moitos metros atrás. E isto non se pode permitir, pero insisto, isto ten un responsable máximo, que é o señor Alberto Núñez Feijóo. De todos os xeitos, tamén algúns temos a impresión de que pode haber outra saída, outra forma de desatascar a situación, e hai momentos nos que dá a impresión que iso pode ser así, e é que o PP volva a gobernar con Jácome. Esa é unha posibilidade. Bueno, esa é a posibilidade para que todo siga igual, porque o PP xa gobernou Ourense 4 anos e estaba a cidade nunha situación desastrosa. Pode ser, a fin de contas, xa teñen un pacto, que puxo a Jácome na alcaldía, pero que é un auténtico desastre. Esta cidade necesita un cambio evidente. A lástima é que a nivel municipal non se poden volver a convocar eleccións, porque eso sería o lóxico. É un problema legal. Eso sería o lóxico, que aquí houbera unha nova convocatoria electoral e que a ciudadanía respondera. É un problema legal que está aí desde sempre. Pero tamén eu creo que os responsables do PP e do PSOE que están mantendo a cidade aquí, neste punto, teñen unha responsabilidade enorme. E insisto, desde o BNG puxemos todas as facilidades para poder desatascar a situación, pero é evidente que non lles interesa, por razóns diferentes, nin a uns nin a outros. Vostede non está no día a día da cidade, do Concello, pero cando fala cos concelleiros, con Luís Argo, que pensa co que lle contan de Ourense? Porque claro, non é o mesmo vivilo dentro que vivilo dende fora. A ver, eu non só falo cos concelleiros do BNG, falo con máis xente na cidade que o que está é un pouco, primeiro, cansada da falta de alternativas. E iso é para mí é un problema moi a medio prazo, porque o que se está aí afondando nun desánimo que logo vai ser moi difícil de recuperar. E frente a ese desánimo, desde o BNG tamén lle queremos decir aos veciños e veciñas de Ourense que hai outras alternativas. Nos estamos esforzándonos por poñer sobre a mesa a defensa dos intereses desta cidade e desta provincia. Pois facémolo cando decimos que aquí ten que haber un reequilibrio territorial e que pode haber proxectos que teñan o seu centro en Ourense. Acabamos de presentar unha alternativa vinculada coa reformulación do ciclo da auga que pode poñer sobre a mesa un consorcio para impulsar o todo termalismo en Ourense, que teña a súa sede aquí, que sexa un elemento dinamizador. Facémolo tamén cando estamos poñendo sobre a mesa alternativas no reparto dos fondos de demografía que vai haber do Estado, onde creemos que a cidade e a provincia teñen que ter unha discriminación positiva, pero non para que haxa
millóns que logo se enterran en non se sabe qué, sino Que para que sirvan ser para algo. realmente recursos con un proxecto detrás, porque é que eu digo sempre, eu sou unha namorada de Ourense. Ourense ten un valor importantísimo cultural, natural, ten sectores económicos que teñen moitas posibilidades como todo o agrogandeiro, e o que vexo é que aí un desaproveitamento moi forte, non? E tamén a unha lle saltan as alarmas cando a única alternativa que a veces parece que se lle presenta a ciudadanía de Ourense é un parque acuático, pero por favor, este país, esta provincia, se algo ten é potencialidade para producir e necesítanse proxectos de futuro. E eu o que pediría é que toda a xente que ten un pouco de visión crítica que non se desanime, que hai que tirar por Ourense e que hai que darlle unha alternativa á ciudadanía. A pérdida, digo, triste, que non teñamos un mecanismo que nos permita unha nova convocatoria electoral, pero Eso non existe. é algo que temos manifestado aquí a outros dirigentes políticos. Este é un problema que ven de lonxe, que como que aquí en España temos un mecanismo que se chama a moción de censura constructiva. Eso require un acordo previo, eso require que os distintos grupos que teñan que formar esa alternativa se poñen de acordo nun candidato que será un futuro alcalde, pero non hai maneira técnicamente posible de resetear o proceso para volver ao momento en que se constitúe a corporación, que en ese caso concreto permitiría que gobernase, por exemplo, se quere, a lista máis votada. Claro. Pero eso requiere unha reforma. Claro. Pero unha reforma, claro. Sí, o que pasa é que ahora mismo eso non é un mecanismo que lle podamos ofrecer á ciudadanía de Ourense. E de aí que xa hai meses desde o BNG decíamos, bueno, pois xa que non pode haber eleccións, volvamos ao punto, como se esta moción de censura fora resetear a cidade para volver ao punto de inicio. Pero insisto, se non se presenta esa moción de censura é porque a uns e a outros non lles interesa. E aí estamos nesta situación. Mira, falaba dos dirixentes de PP e de PSOE, falábamos da relación co presidente da Xunta. Como é a relación co outro representante da oposición, con Gonzalo Caballero? Porque, bueno, parece que a veces mellor, a veces peor. Si hai pinza, que se non hai pinza. Sí. Bueno, eu teño unha relación moi cordial co señor Caballero, como non pode ser de outra maneira. Representamos dúas forzas políticas, pero temos moitos gobernos e cogobernos en todo o país, e eu teño ademais moi claro que a alternativa ao Partido Popular pasa tamén en Galiza Necesítanse ambos, non? Por un entendemento, e nós sempre vamos a ter esa capacidade para dialogar, porque ademais os pactos, eu creo que estamos nun contexto social, nun contexto económico e nun contexto político onde o pluralismo vai a seguir existindo. Eu creo que é evidente que eso vai a seguir sendo unha realidade en Galiza, e eu tamén creo que hai unha maioría de persoas que queren ver unha alternativa ao Partido Popular, e eu sempre con toda a disposición a ese diálogo, sabendo ademais que somos dúas forzas políticas distintas, pero unha cosa non. E ademais, vostedes xa están cogobernando, ás veces non nos damos conta casi, porque se normalizou esas alianzas en moitos sitios. Bueno, que pasa en Galiza e que pasa en toda Europa, porque as maiorías absolutas, penso que van a pasar a historia tamén no Estado español. Tamén en Galicia está vostede convencida de que eso sucederá, por exemplo, dentro de 3 anos? Eu vou a traballar para que eso sexa posible co espírito de que neste país podamos ter por primeira vez un goberno nacionalista. E unha presidenta. Efectivamente, pero bueno, tamén creo que ahora mismo non estamos en esa campaña electoral, que así acabamos de ter unhas eleccións, e o que toca agora é traballar para sair adiante e erguer a Galiza desta crise que Galicia parece sitio distinto, non? Mentres noutro lado fragmentase todo, non hai maiorías absolutas, aquí volvese a 3 partidos, maioría absoluta, bueno, non sei. Parece que sempre imos en dirección contraria. Bueno, creo que isto nos dá a razón, que somos unha nación, que temos unha situación desde o punto de vista político distinto. Sí que vamos a ver que pasan tamén no Estado español nos próximos anos, porque parece que hai algúns desos novos partidos que xurdiron co que se denominou nova política, que non sei se van a ter moito percorrido. Ao final, o BNG amosou capacidade de resistencia, o sea, frente a, non sei se chamalos experimentos, moitas veces. Bueno, eu
Eu que creo que aquí o que primaron os galegos e galegas foi unha forza política que ten as súas raíces e a súa razón de ser en Galiza, que ten un proxecto propio, que ademais é unha organización, creo que ten unha gran trayectoria no país e que o que se demostra é que Galiza necesita un proxecto como BNG e que se non existira teríamos que inventalo e sobre todo que somos a alternativa ao Partido Popular. Non ten teito o BNG? Eu creo que quen ten teito aquí é o Partido Popular. De feito, as enquisas o que nos están dicindo é que se hoxe houbera eleccións os resultados serían moi diferentes. Pois, se lles parece, hasta aquí chegamos. Gracias a Ana Pontón, portavoz nacional do BNG, por acompañarnos neste programa Unha Hora Con. O noso desexo sería que viñera vostede nunha próxima ocasión xa noutro contexto, neso que chaman agora a nova normalidade. Gracias aos señores espectadores por seguirnos, cuídense e sexan felices.